As escolas deportivas de inverno do Concello de Ribeira inclúen este ano unha ampla oferta de actividades. Os nenos poden elixir entre atletismo, baloncesto, balonmán, kempo, nada e corre, multideporte, patinaxe, voleibol e ximnasia acrobática e rítmica. Haberá tamén pádel e tenis, tanto para nenos como para adultos. Este ano contamos con 12 categorías deportivas para nenos: atletismo, baloncesto, balonmán, kempo, nada e corre, multideporte, pádel, patinaxe, tenis, voleibol, ximnasia acrobática e tamén ximnasia rítmica. Isto para nenos que collen sobre as idades de 4 anos a 16 anos. E despois tamén temos escolas deportivas de inverno para adultos, que son o tenis e o pádel. Os interesados poden consultar as bases na web do Concello, ribeira.gal, ou solicitar máis información a través do correo deportes@ribeira.gal. Xa está aberto o prazo para solicitar a renovación de prazas. Dan comezo 16 de outubro, especificar que hai unhas datas de renovación e tamén de novas matrículas. A renovación será do 11 ao 15 de setembro e as novas matrículas son do 18 ao 22 de setembro. A modalidade de presentación das solicitudes é de maneira presencial na Oficina de Atención Cidadá no horario habitual, que é de 9:30 a 1:30, e tamén de xeito telemático. É dicir, que de xeito telemático é preciso o certificado digital. Aínda que a maior parte das escolas terán como base o complexo deportivo da Fieiteira, haberá tamén actividades noutras instalacións do municipio, como Palmeira, que acollerá o baloncesto, o Centro de Raqueta de Coroso ou o Polideportivo de Sirves, no que se desenvolverán as clases de patinaxe.